Ola outra vez, pequenos científicos. Supoño que xa teredes unha idea de quen son. Non si? Como? Ainda con dúbidas. Coa segunda pista de hoxe, seguro que estas esvaerán completamente. Xa sabedes todos que para min, estudar non representa ningún sacrificio. Todo o contrario, sempre debecía por aprender cousas novas. Por iso, continuei formándome nas carreiras de arte e de teología. Aos 33 anos, marchei de Galicia, establecime na cidade de Oviedo, onde fun destinado até o remate dos meus días no mosteiro de San Vicente. Alí, na Universidade de Oviedo, obtive por proposición a praza de catedrático de teoloxía, pois sempre me gustou estar en contacto coa xente, que tivese gaña de aprender como a min. E logo agora, tédelo máis claro, va que si sí. Os que ainda non os saibades, acougade, porque tedes toda a semana por diante para seguir matinando e achar as respostas. Se o vedes moi oscuro, ide a modeu, porque na vindeira semana facilitarásevos unha nova pista. Deica logo.